encántame desde que era pequena, entón entereime de que ia haber este acontecimento, vin nun foro e dixen, bueno, é unha vez na vida e hai que participar. Yo estaba de vacaciones, en reserva de la Legión, me llamaron e tuve que venir. Pois sí, a verdade é que desde pequeno sempre me gustaron as películas e, bueno, xa que facía unha iniciativa deste estilo, pois animeime a vir.